los premios Xerais de este año es un motivo de satisfacción extraordinario, porque de algún xeito se recupera para a literatura galega un nome, uns apelidos, ¿no? Recupérase o Eusebio Lorenzo Baleirón. O sea, os premiados son o irmán máis a sobrinha de Eusebio. En esa casa, na que naceu aí 50 anos, justamente agora, Eusebio, vólvese a facer literatura e vólvese a facer alta literatura, porque tanto María Lorenzo como Manuel Lorenzo Baleirón, polo que eu coñezo, son dous grandes escritores. Ela, unha enorme proxección futura, e el, xa con publicacións en outros ámbitos, non da narración, pero si sí, do estudo artístico e toponímico sobre as terras de Dodro. Para min é un día gris, un día de chuvia, pero para min é un día inmensamente feliz. Antes, por fin,